Realmente non sei nin cando nin por que comecei a escribir. Cando porque eu lembro que desde sempre, desde que teño 6 anos, desde que tiña 6 anos, escribía cousas pequenas, uns amagos de diarios, proxectos de novelas, pequenos relatos, que podía acabar ou non. De feito, penso que desde ese momento tiven como unha especie de progresión como escritor, desde esos proxectos de cousiñas até agora que vou publicar a última novela, pasando, por exemplo, por a miña primeira noveliña con 13 anos. Sempre unha progresión. A min sempre tiven ese impulso, esas ganas de escribir, de crear mundos, de poder manexar os personaxes como eu quixera, incluso sin ás veces perdendo esa liberdade, ese poder que teño sobre eles, saber como vou comezar unha novela, pero non saber como vou acabar. Entón, iso que sempre me atreo, pero realmente porque comecei a escribir unha motivación concreta non hai. Eu penso que xa me ven nos meus xenes. A miña nai ven dunha familia campesiña que iso, ten estudos primarios básicos, pero sempre tivo esas ganas de ler, pois de escribir incluso pequeños poemiñas, recitar pequenos versos improvisados. Entón penso que de aí me ven todo iso, pero realmente un porqué non o hai. Pero ben, é o que me gusta facer e penso facelo sempre.